y había la sangre, y vieron la policía y dijo, no, no puedes para subir, y nada más. A relación era boa, de verdad que era boa. Vivían ali cerquiña, pero sempre están por ali na calle xuntos, e non se sabe o que puide pasar, hai horas malas, eu sei, igual algún dixo algo a outro. Levábase ben, pero eu creo que xa hai tempo que lle divi algo de cuarto. E onte, ao mellor veu o capricho por aí, ou lle foi pedir máis, ou algo sería, porque outra cousa non hai, é o que nos pensamos, outra cousa non hai. A Garda Civil detivo un home por darlle presuntamente 23 coiteladas a un dos seus veciños en Vilar de Bos, na provincia de Ourense. Os feitos tiveron lugar en Feilas, unha pequena aldea dese municipio duns 30 habitantes. Os investigadores creen que o suposto agresor acudiu á vivenda da vítima para pedirlle cartos e que iso derivou un ataque violento. O ferido permanece ingresado no complexo hospitalario universitario de Ourense con pronóstico grave. O arrestado está acusado dun presunto delito de intento de homicidio. Tamén foi detido este veciño de Vilaboa, en Pontevedra, que tiña antecedentes policiais e estaba en busca e captura. O arrestado, un varón de 47 anos, ia recoller a súa filla ao colexio, cando se atopou cunha patulla da Garda Civil de Moaña. Ao ver os axentes, tratou de esquivalos, pero estes deronlle o alto. Foi nese momento cando emprendeu unha perigosa fuxida ata que as forzas da orde o capturaron. Boas tardes, martes 14 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. En Dozón, na comarca do Deza, un home morreu tras sufrir a picada dun enxame de velutinas. O suceso produciuse cando estaba a rozar maleza cun tractor. O niño, cuxos restos son estes que ven nas súas pantallas, estaba oculto a rentes do chan e o enxame enteiro foise a por el. Tiña 79 anos e morreu un par de días despois do ataque, do que o rescatou o veciño que van escoitar de seguido. Estaba co tractor desbrozando e o niño estaba enterrado na terra. Cando que tocaría con algo, ou unha silva, ou vibración, non sei. Entón salín a viñaron a por el. Sentino barrar, e collín o coche e marchei, e subimos ao coche daquela perfectamente. Enganchamos ali ao castro, xa me dixo que non vía, e a partir de aí xa non me falou máis. Este tractor acabou así despois de descontrolarse por causas que se descoñecen, cando a muller que o levaba baixara del. Antes de caer polo terraplén en Borcar, golpeouna e feriuna. Aconteceu en Valga e a vítima permanece no hospital. No barrio coruñés de Bioño hai preocupación ante unha vaga de roubos en vehículos. Moitos dos asaltos prodúcense en furgóns profesionais. Unha asociación veciñal da zona asegura que os ladróns van directamente a polos coches dos autónomos. Din que con frecuencia rompen os cristais para roubar o material de fontaneiros, albaneis e electricistas. Apuntan a unha vivenda da zona ocupada de xeito ilegal e con presenza de persoas toxicómanas como posible foco do problema. A min roubaronme 2 veces xa. No coche? Sí. Casi semanalmente 2-3 furgonetas rotas, los cristales rotos, sobre todo furgonetas de autónomos, de fontaneros, electricistas, calefactores, gente de autónoma que tiene sus furgonetas, y es más, muchas de ellas ni rotuladas. Sorpresa, indignación e consternación esta mañá na aldea de Feilas, en Vilar de Bos, onde unha pelexa entre dous veciños deixa un balance dun ferido grave con varias puñaladas de arma branca e outro detido por tentativa de homicidio. Patricia Barreiro. Sí, case un día despois do acontecido, moitos veciños e veciñas desta aldea de Feilas, en Vilar de Bos, pregúntanse cales foron esas motivacións que desencadearon este tráxico suceso. Un suceso, unha pelexa que acontecía no interior desta casa, a casa do veciño peor parado, que levou ata 23 puñaladas que o manteñen en estado moi grave no hospital de Ourense. O presunto autor dos feitos, outro veciño que vive a escasos metros desta vivenda e que xa foi detido pola Garda Civil como presunto autor dun delito de tentativa de homicidio. Arestora investíganse as causas desta pelexa que poderían estar motivadas por un tema de débedas. Hoxe nesta aldea de Feilas, en Vilar de Bos, todos os veciños e veciñas pregúntanse que puido pasar entre estes dous homes para que acabasen nunha pelexa tan violenta. Nunca pensei que fora chegar así tanta violencia, pero son cousas que se atopan ás mañás en cada pueblo
cousas novas, pero como a de hoxe non. Os feitos acontecían no interior desta casa. Unha posible pelexa entre ambos rematou co seu propietario e agredido saindo pola porta da vivenda pedindo auxilio tras recibir 23 puñaladas. El mesmo foi o que chamou os equipos de emerxencia. El pediu auxilios, pero non sabemos máis nada. Eu contou no onte que eu non sabía. Dixo eu tamén estou sordo, pero eu os gritos sentinos. Pois te pronto. Non se metía con naide. Ele andaba a vida del, a ver, tiña as súas opinións como todo o mundo, como cada un ten as del, pero do demais eu non podo falar máis que ben del. O suposto agresor, veciño que vivía a escasos metros da vítima, levaba dende outubro vivindo aquí despois de deixar Verín. Aseguran que a relación entre ambos era boa, pero quizáis algún problema de cartos desatou esta brutal agresión. A relación era boa, de verdad que era boa. Vivían ali cerquiña, pero sempre están por ali na calle xuntos. E non se sabe o que puido pasar, hai horas malas, eu sei, igual algún lle dixo algo ao outro. Levábase ben, pero eu creo que xa hai tempo que lle divi algo de cuartos. E onte ao mellor veu o capricho por aí, ou lle foi pedir máis, ou algo sería, porque outra cousa non hai, é o que nos pensamos. Outra cousa non hai. Ata o lugar desprazouse o helicóptero do 061 para trasladalo agredido ata o hospital de Ourense, onde o seu pronóstico é grave. O outro veciño, que xa foi detido pola Garda Civil, foi atendido das feridas no hospital de Verín. Oye, ¿qué pasó, Fran? ¿Qué pasa? Nada, pues mira, voy a enseñar esto. Y ya vi la sangre y vieron la policía y dijo, no puedes para subir. Y nada más. Un excelente compañero mío y estuvimos aquí antes de ayer juntitos y tengo mucha pena de él. O detido está acusado dun presunto delito de tentativa de homicidio. Investígase se a agresión podería estar motivada por un roubo ou por un problema de cartos entre eles. En Vigo, na Audiencia Provincial, esta mañá celebrouse o xuízo contra un mozo que tratou de matar a outro de madrugada durante o entroido de Redondela. Paula, o acusado, recoñeceu os feitos. Efectivamente, Raúl, hoxe aquí a Fiscalía precisamente rebaixoulle a pena a este mozo de 8 anos a 3 anos e 9 meses, precisamente polos atenuantes, en primeiro lugar, de confesión, ao ter recoñecido os feitos e mesmo entregado o coitelo co que lle proferiu varias puñaladas á víctima, e por outro lado tamén de reparación de danos ao terlle pagado xa unha parte da indemnización. Os feitos, como ben comentas, Raúl, remontanse ao pasado verán do 2024 no entroido de Redondela, cando este mozo de 21 anos, o acusado, se abalanzou sobre outro mozo do outro grupo de amigos, primeiro para golpealo e precisamente logo para tamén apuñalalo. De feito, esta víctima foi ferida grave e tivo que ser operada de urxencia. Este mozo, este acusado de 21 anos, ten que cumprir, como dicimos, eses 3 anos e 9 meses de prisión, tamén pagarlle unha indemnización á víctima e tamén durante 5 anos terá que cumprir cunha orde de afastamento a respecto da víctima de 300 metros. Esta imaxe que ven nas súas pantallas produciuse na última madrugada da Festa do Marisco do Grove, unha liorta multitudinaria que se produciu no exterior da mesma carpa en que horas antes milleiros de visitantes degustaron este ano os nosos mellores manxares do noso mar. Enliáronse un montón de persoas con golpes de todo tipo, mobiliario empregado como arma e, como poden imaxinar pola violencia das imaxes, tamén varios feridos. Espectacular detención dun pai en Vilaboa cando ia recoller a filla na escola infantil. O home de 47 anos e con antecedentes policiais intentou zafarse do seguimento da Garda Civil cunha fuxida realmente perigosa, pero finalmente foi detido logo de fuxir tamén da parada do bus escolar próxima. Agardaban pola saída dos cativos da escola infantil pouco antes das 2 da tarde, cando nais e pais viron como un deles fuxía a escape do centro en canto viu a Garda Civil. Menos mal que naquel momento aínda non había nenos na estrada. E de repente sobre as 2 menos 10, menos 5, pasou el moi rápido, xusto estaba subindo un coche, tivo que apartar e casi chocan. Viña a Guardia Civil detrás e o peor que a mí o que máis medo me deu é que menos mal que os nenos non estaban saindo, porque pode sair calquera neno ou calquera pai cun neno e lamentamos algo despois. Na súa fuxida parou tamén nesta parada do bus escolar, de onde tamén logrou fuxir para ser detido noutro punto logo de ser visto por nenos e pais. A parte só miraron tamén os nenos de ali arriba do túnel, porque ali para o autobús do colexio de ali abaixo,
E miraron todo, os pais e os nenos. Porque o detiveron arriba? No, xa ali o pararon seica, eu ali non o mirei. E de repente viu correndo por aquí co coche. Non é a primeira vez que este home protagoniza esceas ás portas da escola infantil perseguido pola Garda Civil. Segundo os veciños, todo se debe a discrepancias entre ele e a súa exparella pola custodia da nena. Contou que a policía que lle dera alto, pero el nada, que dice que iba como un loco por aquí abaixo, nun coche. Que na parte de baixo do túnel que o pararon, deronlle o alto, pero el dou marcha atrás, o policía, a Guardia Civil saliu cunha pistola, pero que lle deron a marcha atrás, dou a marcha atrás e seguiu andando, escapoulle. Viñen para casa e ali abaixo había un Guardia Civil así medio escondido detrás dunha curva. A Garda Civil reforzou o operativo e logrou detelo logo de 20 minutos, prestou declaración no xulgado de Cangas e quedou en liberdade con cargos. En Santiago, a Policía Local evitou esta fin de semana unha nova macroconcentración de vehículos de tuning que adoitan facer carreiras ilegais en polígonos como, por exemplo, o da Xionlla. Os axentes municipais impuxeron case 150 multas aos infractores. A Policía Local de Santiago impuxo un total de 149 multas no polígono industrial da Xionlla na noite do pasado venres ao sábado. 98 delas foron por excesos de velocidade e outras 51 por infraccións administrativas, a gran maioría por realizar reformas de importancia nos coches sen contar coa obrigatoria homologación. Son concentracións de vehículos de tipo deportivo, tuning, como lle queiramos chamar, e que en moitas ocasións realizan o que son carreiras ilegais ou, concentración onde moitos vehículos teñen reformas de importancia que afectan gravemente o que é a seguridade viaria. Nos contabilizamos uns 400, casi 450 vehículos, e cada vehículo leva con unhas 3, 4, 5 persoas, é dicir, ao final había unha gran cantidad de xente, ademais dos propios vehículos. Estas carreiras ilegais son un tema recorrente que preocupa moito aos usuarios dos polígonos industriais. Empresarios e traballadores felicitaban hoxe os responsables do operativo, xa que saben da dificultade de controlar este tipo de eventos que se convocan a maioría das veces por redes sociais e de xeito máis ou menos improvisado. En este caso, estamos francamente moi contentos, felicitar ao Concello por habernos escoitado e haber actuado desta maneira, porque eu creo que é a única opción que hai, que os controlen, que os multen, e cando, por desgracia, a xente aprende a base de que vayan ao bolsillo. Entón, no momento que lle quiten puntos e que lle multen, sancionen económicamente, creo que é a medida de presión máis forte. Os axentes detectaron días antes a convocatoria prevista pola Ponte do Pilar, unha data ideal que contaba ademais con boas condicións meteorolóxicas. Morre un home de Dozón por un ataque de velutinas. Un veciño escoitou os berros e chegou antes de que perdera a consciencia, pero o enxame arremetera con tal fereza contra el que nada se puido facer. Os berros escoitáronse a máis de medio kilómetro. Andábamos metendo aquí as vacas, sentindo barrar, e collín o coche e marchei, subimos ao coche daquela perfectamente, pero cando chegamos ali ao castro xa me dixo que non vía, e a partir de aí xa non me falou máis. O home de 79 anos en moi boa forma física sairá a rozar nunha carballeira que tiña a poucos metros da casa. Atacaron a traizón. Pasoulle do lado, pero se lle pasara por riba. Estaba co tractor desbrozando e o niño estaba enterrado na terra. Cando que tocaría con algo, ou algunha silva, ou vibración, non sei. Entón salíron a viñaron a por el. Tiña moitas. Claro que tiña moitas. Foi un ataque feroz. Atenderon primeiro no centro de saúde e despois no hospital. Non consta que fora léxico, pero as nespras desfixeranlle o corpo, o enxame ao completo, e non era o único que había nos arredores. Anduveron mirando e sacaron niños, había aí nun vido unha bola dun metro, tiña 1 metro de diámetro. E pois anduveron sacando outros 2 máis. En total, aquí nesta zona, o día que viñeron, sacaron 4. Advirten que hai máis dos que se ven. O ano pasado Seaga retirou case 1 milleiro de niños na comarca do Dezatabeirós. A xente que traballa a diario no campo témelle. A hora de andar por aí adiante, ter cuidado nos entornos, sobre todo onde hai árboles e por aí, e onde hai maleza, porque hasta ahora só se vían nos árboles, pero últimamente están moitos entre as silvas, no chao, enterrados, como se foran toupeiras grandes, e así para ese tipo de desbrozes. Ainda teño tractores bastantes novos e bastante xeistosos, pois procuro andar sempre coa cabina cerrada. O teléfono para avisar da presenza de niños é o 012. Agora no outono, coa chegada do frío, normal é que se vexan menos, pero ollo porque como as meigas, a velas hainas.
Outro suceso no rural, susto grande nunha explotación de Rodeiro, logo de que parte da cuberta dunha explotación se derrubara sobre as vacas. Aí ven o teito que caeu, ao parecer, cando o carro mesturador que repartía comida bateu contra unha das viguetas que sostiñan o tellado. Abaixo había 60 vacas e cousa de 10 quedaron atrapadas. Houbo que rescatalas, pero por sorte, agás unha que rompeu as costelas, quedaron feridas leves e recupéranse ben. Os danos materiais si se prevén cuantiosos. A máis da estrutura caeron as placas solares que había no tellado e a ferralla danou un dos robots de muxido da granxa. En Lugo continúan ingresadas 3 das 6 persoas intoxicadas tras tomar un café contaminado con deterxente nunha polvería da cidade. Continúan baixo vixilancia médica, teñen queimaduras na gorxa e na boca. Formaban parte dun grupo de 30 persoas que ceaban no establecemento. Eles pediron unha segunda rolda de cafés e por un erro, na cafeteira en que se serviron había restos dun produto de limpeza. Saúde Pública fixo unha inspección no local e ten todo en orde e cumpre todas as exixencias sanitarias. Este era o segundo incidente grave que tivo lugar no San Froilán. O primeiro foi o golpe que recibiu unha muller no desfile de gando tras soltarse unha vaca do seu coidador. Esa muller continúa ingresada hoxe no ULA. Unha veciña de Valga quedou ferida grave ao atropelala o trator co que traballaba e do que acababa de baixar. O vehículo acabou caendo por un terraplén e emborcando. Esta mañá, operarios do taller revisaban o trator accidentado e valoraban a posibilidade de retiralo cun guindastre convencional. Finalmente non foi posible e agardan que un guindastre pluma faga o propio ao longo da xornada de hoxe. O trator caeu polo terraplén e acabou emborcando ao pé dun lavadoiro e dun cruceiro. Aconteceu na tardiña donte. A súa condutora, unha muller septuaxenaria, realizaba traballos na súa leira do lugar de Requengo, en Valga, cando, segundo testemunhas presenciais, baixou do trator e este, antes de precipitarse, atropelouna. Os equipos de emerxencias chegaron a Xiña. Recibimos unha chamada a través do 112 indicándonos que unha persoa acababa de ser atropelada por un trator para acudir á zona a intervir e a persona nos indican que non está atrapada. Chegamos ali, atopámonos o trator na marxe lateral da carretera e nos indican que a vítima está na zona alta en unha finca. Cando accedemos á finca, pola parte de arriba, estaba sendo xa atendida polo persoal sanitario. O trator, polo estado no que estaba, limitámonos a facer un control de vertidos, posto que estaba perdendo gasóleo, aseguramos o que é o propio vehículo e controlamos o vertido. Os testigos ali presentes nos comentaban que ela estaba fora do trator e que o trator se puxo en marcha e cando quixo frealo, pois o trator ou a golpeou ou atropelou. A muller, que estivo consciente en todo momento, foi trasladada en helicóptero medicalizado ao Hospital Clínico de Santiago e, segundo a súa familia, está estable e fora de perigo. E un ciclista resultou ferido na Coruña ao bater contra esta marquesiña da avenida de Linares Rivas. Esnaquizou o cristal que recobre a estrutura, presuntamente ao intentar esquivar un dos viaxeiros que agardaban o autobús nese lugar. Son varias as paradas en que o carril bici conflúe coa parada do transporte público e, segundo usuarios deste, moitos os ciclistas que circulan por elas a unha velocidade excesiva. Que non se nos vaya do Marcos, porque é un home, un chico, un sacerdote carismático, querido pola xente, e que o sentimos noso. Si precisas de él calquer consulta, calquer cosa, está sempre a pé de calle. Le ayudó porque él me ayudó a mí, me sigue ayudando, él es una buena persona. Os habitantes do último poboado de Fenosa en Galicia, o que hai xunto en Coro de Belesar en Chantada, non saben que vai pasar coas súas casas logo de que trascendera que un grupo hoteleiro mercara todo o complexo. Levan décadas vivindo nesas vivendas que no seu día construir a compañía eléctrica para os traballadores do Encoro e reivindican dereitos sobre elas. Con 8 anos, José Antonio chegou ao poboado de Belesar. Seu pai xa vivía aquí. Os dous traballaron para Fenosa no Encoro. Xunto a él, outra dúcia des traballadores seguen vivindo no poboado e unha trintena veñen de vez en cando. Ela vai que unha vida. Xa estuve aquí con meus pais. Estuve aquí meu pai, traballou en Fenosa, viviu aquí,
E despois eu tamén entrei en Fenosa e vivo aquí. Deixábanos vivir pagando 84 pesetas e... O poboado construíuse hai 57 anos. Houve unha época en que estaban ocupadas as 48 casas. Hoxe, os poucos que quedan viven rodeados de malezas sen iluminación pública nin auga da traída, pero queren seguir aquí. Tiño eu, como os que están, temos un contrato de aluguer que pagamos de por vida, senón... Entonces, somos os donos prácticamente desto. Hai uns días trascendeu que Naturgy lle vendeu o complexo a un grupo hoteleiro para rehabilitalo, pero ninguén lle lo comunicou. Non sei nada. Non sabe. Non es que se vendeu nin deixou de venderse. A mí nadie me comunicou nada. E ten que vir por escrito. Que eu estou pendente, claro, teñen isto a un envilo porque non che dicen, efectivamente, mira, vamos vender isto. Bueno, pois entonces espera que eu a ver se podo, pero non sabemos absolutamente nada. O enfado foi a máis cando a semana pasada chegaron aquí uns operarios coa orde de cambiar as pechaduras de algunhas casas. É unha situación, pois digamos, un pouco grave, dunha maneira que eso, o que pasou outro día podía ir a peor, a armarse un pequeno lío, e nós non queremos eso. Reivindican os seus dereitos sobre as vivendas despois de décadas vivindo nelas. Un ruxe cada vez máis estendido sobre o traslado do cura ten movilizados os veciños de Lalín. Este domingo lanzaron unha campaña de recollida de sinaturas para dicirlle ao Bispado de Lugo que queren que o seu párroco siga na vila. Que non se nos vaya don Marcos. Este é o sentir máis repetido en Lalín nos últimos tempos, desde que saltou o rumor de que ia haber un cambio de cura. Hai xa varias semanas que se ven escoitando un ruxe polo pobo cada vez máis importante de que Marcos Torres se marcha de Lalín, se marcha a outra parroquia. Que nos leven a Marcos de Lalín, no, por favor. Hai un movimiento no obispado, para mí sospechoso, moi raro. É que o sentimos noso. O sentimos noso, Marcos é de Lalín. Sí, son dunha aldea de aquí do Concello de Lalín. Sí, ser son de aquí. Pero a máis desta vinculación de toda a vida, o que valoran os veciños é a súa implicación social a todos os niveis. É un chico xoven, si precisas del calquer consulta, calquer cousa, está sempre a pé de calle. É estupendo para ajudar as persoas, o sermão que dá na missa. É moi buena persona e como cura dizem que é do mellor. Ha ayudado tamén mucha gente que ha venido de Venezuela, que ha venido gente retornada. Cando o Club Deportivo Lalín non estaba pasando por moi bons momentos nin económicos, nin deportivos, colleu as riendas do Club Deportivo Lalín, foi o presidente durante uns anos. Cada un ten que ser aquilo que é na circunstancia do hoxe, na realidade de aquí, non? Entón, eu o único que fago é ser o que son, sacerdote. Aínda que don Marcos non o confirma, algúns fregueses din que saben por outras fontes que o traslado vai ser inminente. E este domingo, despois da misa do Pilar, decidiron lanzar unha recollida de sinaturas para pedir a súa permanencia. Quero firmar porque estou de acordo que ele se quede. Estamos contentos con él. É que queremos que nos marche. Efectivamente. Non entendo porque o queren levar por outro lado. Listo. Que non se nos marche don Marcos. Gostava que me quedasse que ser de Lalín que non mandasse para outro lado. Os promotores din que a campaña está tendo unha grande acollida e que esta mesma semana lle van enviar as sinaturas ao Bispado de Lugo. Se de verdade están pensando isto, que lle boten unha repensada e intentar que Marcos poida quedar. Y la gente lo quiere mucho, ¿sabes? Pase o que pase, en última instancia, din, o que queren é que lle chegue esta mensaxe. Simplemente queremos que Marcos sinta o calor, o cariño de Lalín. E eu tamén son de Lalín, no corazón levo Lalín, pero o meu traballo, o meu labor, a miña vocación, pois, digamos que a Igrexa, toda a Igrexa. Cada día estamos máis acostumados ao sírvase vostede mesmo en todo tipo de establecementos, pero o trato persoal é un plus que moitos clientes valoran, especialmente nas gasolineiras. Con todo, o autoservizo adoita supoñer un aforro no prezo do produto que o usuario tamén ten en conta.
As gasolineiras de autoservizo consolídanse cun 16% de cota de mercado en España, segundo a Asociación Nacional de Estacións de Servizo Automáticas. Nos últimos 5 anos, o número deste tipo de estabelecementos case se duplicou no Estado. En Galicia contan cunha clientela fiel. Para mí es cómodo, sí, a ver, no tengo ningún tipo de problema. Es útil. Al final, yo todas las semanas lleno el depósito 70 euros y al final acabo ahorrando dinero al fin de mes. Por precio, máis por comodidade, máis podes ir a calquera hora a repostar e máis rápido, sí. La cuestión de la economía es principal. Estamos asfixiados los ciudadanos de impuestos, de la cesta de la compra que sube constantemente y el transporte pues cuesta dinero y si podemos encontrar un sitio donde el precio es más conveniente, pues lo vamos a usar, porque no vamos a acudir a este tipo de gasolineras. Aforrar uns euros non é argumento dabondo para facer mudar de opinión os usuarios das gasolineiras tradicionais. Non, eu prefiro o trato personal e crear postos de traballo e non destruílos. Se poñamos máquinas, ao final a xente non vamos roder nada. Por eso, onde hai un empleado, hai un sueldo, hai máquinas, ao final sobramos nós. Hai unha atención máis personalizada, non tes que andar desechando os guantes, saben poñer mellor o combustible, non hai derrames. De feito, sempre vou a gasolineras de día. Nunca vou de noite por eso, porque hai moitas gasolineras que de noite teñen servicio en todas nada. Sobre a calidade do combustible tamén hai opinións enfrontadas. Sale del mismo tipo de gasolina que la que tienen otras compañías de suministro de carburante. Eu creo que tamén hai diferencia no combustible. Vale, decir, cando as petroleras principais invirten diñeiro en I+D+I en investigar nos combustibles era por algo. Cada día máis familiarizados co autoservizo en todo tipo de negocios, algúns usuarios reflexionan sobre a aportación das máquinas a unha mellor calidade de vida. Porque se traballan máis elas menos nós, pues, igual tendrán que pagar os impostos ás máquinas, por exemplo. Hai escasos minutos partiu da Coruña o buque escola noruegués Christian Radich, que chegara o luns pola tarde ao peirao herculino. O veleiro de máis de 70 metros de eslora funciona como escenario das prácticas de navegación dos novos cadetes da Mariña do país escandinavo. Permaneceu no porto de Calvo Sotelo preto de 24 horas, o que permitiu a moitos curiosos achegarse a admiralo a través do acceso da praza de Ourense. Unha réplica vexetal feita con buxos do labirinto dunha catedral francesa. Iso é o que se pode visitar agora na Lagúa, moi preto do Cebreiro. Fixo no xardín da súa casa esta historiadora canadense, chámase Laura Dennett, e reside no lugar dende hai 15 anos. O deseño non é casual, posto que nese templo iniciara a mediados dos 80 unha peregrinación que había a marcar para sempre. De seguida paseamos por este labirinto e coñecemos a súa historia polo miúdo, aquí, no Galicia Noticias. Hai preocupación no barrio coruñés de Vioño por mor dos continuos roubos en coches particulares e furgonetas de autónomos. Reyes. Sí, roubos que se veñen encadenando desde a última semana de setembro e que acontecen aquí na contorna deste parque de Vioño. O modus operandi é sempre o mesmo, rompen as ventás de coches de particulares ou furgonetas de autónomos, como dis, que poden ser albaneis, electricistas ou fontaneiros os que lles levan todo o material, pero a eles, a máis de causarlles grandes perdas económicas, fanlles perder tamén polo menos un día de traballo. A Policía Nacional xa abriu unha investigación, pero polo momento non hai detidos. Coas ventás rotas, así atopan veciños e traballadores do barrio de Vioño os seus vehículos tras deixalos a noite anterior estacionados na contorna do parque. Casi semanalmente 2-3 furgonetas rotas, los cristales rotos, sobre todo furgonetas de autónomos, de fontaneros, electricistas, calefactores, gente de autónoma que tiene sus furgonetas, y es más, muchas de ellas ni rotuladas. Ayer encontramos un cristal roto en una furgoneta. Otros vehículos he visto sí que tamén tienen abiertos los cristales. A min robaronme 2 veces xa. Cousas pequenas pa eles, uns zuecos e tonterías, pero bueno, fanse o estropicio. Malia que hai particulares afectados, os máis prexudicados están a ser os autónomos. Se le roban la maquinaria, sobre todo las herramientas. La maquinaria es muy fácil de vender para poder conseguir un dinero rápido para una dosis de heroína o tal, y entonces
es a lo que más tiran, ¿no? Es muy fácil para ellos romper un cristal y meter la mano y pues que cogieron una rebarbadora, pues a lo mejor ya le quitan 20 o 30 euros, que vale casi 1000 a lo mejor, pero les fastidia el día de trabajo y les fastidia el ritmo de trabajo que tienen, porque tienen que volver a comprar las herramientas, tienen que buscar la maquinaria y tienen que ir a denunciar. Desde a Asociación Veciñal vinculan todos estes roubos coa ocupación ilegal de vivendas que hai na zona. Hay mucho grupo de toxicómano por la zona, tenemos un edificio que, bueno, pues que está generando muchos problemas, con mucha gente que viene pues que acaba de salir de la cárcel o está cumpliendo el 3er grado. Preocupan que se entran nun coche, que se quitan as cousas para ti a traballar, claro que preocupa. Vamos a acabar con mucha inseguridad. Y la inseguridad es bastante grande por aquí ahora. A Policía Nacional xa abriu unha investigación para dar co autor ou autores dos asaltos e poder frear o problema. Hai pouco máis dunha semana que reabriu e máis de 6 anos que ardera completamente, pois mañá chega a xuízo en Ourense o incendio da Chavasqueira. Xulgarase a un extraballador do complexo termal acusado de prenderlle lume despois de ser despedido e un amigo seu que supostamente o axudou. O Concello pide 10 anos de prisión para cada un. A Fiscalía considera que non hai probas suficientes. É a voracidade coa que as lapas consumían o complexo termal da Chavasqueira na madrugada do 24 de abril de 2019. A pesar da rápida intervención dos bombeiros que teñen o parque a poucos metros das instalacións, todo quedou reducido a cinza. A estrutura de madeira complicou a extinción. Encima ten moitos anos en Berriz, pois iso era impresionante a carga de fogo que había. Porque cando chegamos non sei que era unha bola, o que había eran as termas nunha bola de fuego. Durante días estivo fumegando, destruías así un dos emblemas do termalismo da cidade de Ourense. Dende o primeiro momento sospeitouse de que se trataba dun lume intencionado. Un equipo da Policía Científica de Madrid, con cans especializados, colaborou na investigación. O informe corroborouno, pero non houbo detencións ata ano e medio despois. As forzas de seguridade apresaron entón a un extraballador que fora despedido. Acusárono de ter provocado o incendio por vinganza. Tamén foi detido un amigo seu como suposto colaborador. Este mércores serán xulgados como responsables dun delito de incendio con perigo para a vida, xa que no momento no que se iniciou o lume había un empregado de mantemento nas instalacións. Ao chegar aquí ao lugar nos encontramos o traballador, o vigilante de noite que estaba ao pé da porta da cancilla, que o tuvemos que reventar a porta para poder retirar el de aí. A acusación tan só exerce o Concello de Ourense, que solicita 10 anos de prisión para cada un deles. A Fiscalía, pola contra, considera que non hai probas suficientes para demostrar que os acusados foron os autores do incendio. Un xuízo que se celebrará pouco despois de que a Chavasqueira reabrira as súas portas tras a reconstrución 6 anos e medio despois de que quedara convertida en cinza. Un dos labirintos máis recentes que se poden visitar no noso país encóntrase na parroquia do Cebreiro, en Pedrafita. Feito con buxos, trátase dunha réplica vexetal do labirinto dunha catedral francesa e forma parte da lista mundial de xardíns tranquilos. Unha réplica vexetal do labirinto da Catedral de Chartres, en Francia. Iso é o que se pode visitar na lagúa moi preto do Cebreiro. Fixo no xardín da súa casa a historiadora canadense Laura Dennett, que reside no lugar dende hai 15 anos. O deseño non é casual, posto que nese templo iniciara a mediados dos 80 unha peregrinación que a había marcar para sempre, ata o punto de vivir ao pé do camiño francés. Solamente hay un sendero y conduce, después de muchas vueltas, al centro, y cuando llegas al centro, lo haces el mismo camino para salir otra vez. Es una réplica simbólica del viaje de la vida en casi el mismo sentido que es el Camino de Santiago. O labirinto, que está feito de buxos, foi a primeira creación vexetal de toda a península inscrita na lista mundial de xardíns tranquilos. Na actualidade só hai 3 e curiosamente un dos outros 2, o do Arboretum de Begonte, tamén se encontra na provincia de Lugo. Trátase de lugares de contemplación, neste caso aberto de balde aos peregrinos e a todos cantos queiran visitalo. Yo sabía de esta asociación con sede en el Reino Unido que se llama Asociación de Jardines Tranquilos, que es mundial, es internacional. Hay 350 jardines en 18 países
Y cuando vine aquí hice esto y cuando adquirió una forma decente, pensé pues voy a registrarlo como un jardín tranquilo porque quería compartir este espacio tan maravilloso. Iso sí, a dona do labirinto pide silencio e respeto para quen entre na súa propiedade a ollalo ou percorrelo. Con este particular labirinto rematamos, pero sigan aí que chega xa Antía Araújo co Telexornal. Graciñas, boas tardes.